Unha familia de Ribeira esponse a perda da súa vivenda por causa dunha débeda contraída cun prestamista. Esta mañá tivo lugar a vista oral no xulgado de Ribeira. Varios colectivos, entre os que estaba estado desafiudamentos e membros de partidos políticos, arrouparon a esta familia en tan duro momento. Queda visto para a sentenza o suizo oral que esta mañá se celebraba no xulgado de Ribeira entre unha familia e un prestamista. A familia mantén unha débeda co prestamista de 17.000 euros. Nesta vista, a familia estivo roupada por membros de estodes desahucios da Barbanza e diferentes colectivos e grupos políticos que pediron o dereito a unha vivenda digna como marca a Constitución e a paralización deste desafiuzamento. Agradecer a todos o... a solidaridade con a familia e insistir que é un problema local, nacional e internacional, pero temos que empezar desde abaixo para chegar arriba. Por lo tanto, eh, sabemos que hai que luchar no Congreso, no Congreso, no Parlamento de Galicia, pero tamén temos que luchar nos, nos juzgados, a que os jueces sean máis receptivos e cumplan a legalidade vixente. E a legalidade vixente, pois, dio o que dio, o que sabemos todos, polo tanto, nos, eh, temos a confianza que en este caso se declare nula, nulo a execución que que está interposta polo propio prestamista e que a familia poda seguir vivindo na, na vivenda. Ante o todos os todo saucios deu leitura a un comunicado no que piden que se paralicen os desafiuzamentos e tamén as especulacións que realizan os prestamistas coas vivendas das familias que pasan apuros económicos. Eh, desde a plataforma estos desahucios da de Arbanza non podemos consentir que unos cuantos prestamistas particulares se sigan enriqueciendo de maneira fraudulenta. Aumentando su patrimonio a costa del sufrimiento de centenares de familias humildes de todo el país. A esta familia de Rivera le quieren sacar la vivienda por una deuda de 17.000 euros. Estas familias, como el caso de la de Rivera, pone como garantía su único patrimonio, la de sus viviendas habituales, ante situaciones límites, en muchos casos con el beneplácito y el silencio de notarios, legisladores y algunos jueces. Este protagonista tiene una propiedad unos 50 inmuebles, de los cuales una gran parte de ellos los adquirió mediante adjudicación judicial, subasta judicial o dación en pago de deudas. En el municipio de Ribeira ya se había quedado con cuatro viviendas, a jugar por las notas simples informativas obtenidas del registro de la propiedad de Noya. Por todo ello, este el momento por el límite a la usura de estos estafadores que actúan sin control de ahí la necesidad urgente de una normativa que regule este tipo de prácticas que convierten a estos préstamos en asuntos de vida o muerte para muchas familias en nuestro país. Distintos colectivos apoiaron esta causa. Para como testemunho da nosa repulsa e nosa oposición a este tipo de actuacións. Consideramos, como se ven dicindo, que a vivenda é un un que temos todos é o que non é permisible nin é de razón a que se consinta esta, esta de usura, de, de rapiña, que son xente que se dedica a beneficiarse da desgracia dos demais, entón, bueno, o que queremos é con isto, pois que a xente se mentalice un pouco, se, sensibilice, se sensibilice con este problema, As mareas e o BNG tamén se sumaron a estes colectivos apoiando a esta familia de Ribeira. As mareas municipalistas da comarca poñen o seu traballo nas institucións en a rúa ao servizo da cidadanía, segundo firman, para reverter a situación de indefensión e insustiza que está a padecer esta familia e moitas outras prestar o noso apoio eh, non só o solidario aquí no momento para apoiar esa familia que está sufrindo as consecuencias deste, deste grave problema de quedar sin vivenda, sino que ademais vamos a apoiar tanto na rúa como nas institucións onde podamos non só a esta familia, sino a todas que estén na mesma situación e que teñan a mesma problemática. Sumámonos ao, aos diferentes colectivos que tamén están apoiando hasta, hasta os desahucios eh, bueno, esperemos que, que non prospere eso e que non, que non vaya para adiante, que a familia non, non se lle perjudique, porque é un dereito que todo mundo ten de ter polo menos un teito, unha vivenda, donde poder, eh, donde poder estar e donde poder facer a súa vida. O Bloque Nacionalista Galego de Ribeira pide ademais que se poñan as vivendas do Banco Malo a servizo das familias que as precisan cun alugueiro social. Tampouco entendemos desde o Bloco Nacionalista Galego como é posible que dende uh, as institucións non se estea realizando ningún tipo de, de traballo en prol de legislar eh, cara a este sentido, non? cara a que a vivenda é un dereito, eh, sabendo como se rescatou con miles de millóns de euros públicos a bancos e a, a, actualmente hai unha bolsa de vivenda en mans do que lle chaman banco malo que poderia ser destinado a vivenda social, vivenda en alugueiro público, eh esa é unha das nosas eh, bueno, defensas, non? Destinar todo o que é o parque de vivenda do Banco Malo rescatado con con cartos públicos destinado a vivenda social, alugueiro social, non? Ata Osulgado de Ribeira tamén se achegou a concelleira de Servizos Sociais de Ribeira Ester Patiño acompañada de María José Carreira, apoiando o dereito desta familia a conservar a súa vivenda.